Moi bons días. Como non podía ser do outro modo, primeiro é que quixera agradecer ás organizadoras das xornadas Luz Méndez e Ana Boullón e máis a Real Academia Galega pois o feito de querer que hoxe compartise esta sesión con todos vostedes, non? De antemán vou pedir tamén disculpas porque como a miña presentación pois ten moitos nomes, moitas datas, etc., pois o mellor fago un abuso da lectura do texto, o cual, por certo, non é o que adoito a facer habitualmente, pero co ánimo de non confundirme neste mundo de Santiagos que a parte que a mí me toca que proliferaron por las terras do continente americano. Claro, despois da excelente presentación de Sandra, que é filóloga e que, por tanto, ten os mimbios, como moitos dos que estades aquí, pois para poder perseguir pois como se va expandendo un topónimo e que versións vai tomando a medida que pasa o tempo, eu teño que dicir que eu son historiadora, o sea que non falo desde outro punto de vista que entendo que tamén é complementario á cuestión que aquí nos ocupa, non? Tamén quero advertir que a abordaxe deste tema evidentemente non é orixinal miña, máis quixera, senón que ten un referente inexcusable de que en moita medida é deudor de unha magnífica obra que acompañou a exposición conmemorativa Santiago e América alá por 1993, precisamente con motivo do primeiro Xacobeo, antes facíase ese matiz do ano xubilar por parte eclesiástica e do ano Xacobeo por parte civil, por decirlo así, organizado pola Xunta de Galicia, non? Claro, ali fixérase xa unha recopilación de fontes extraordinaria para entrar neste tema dos Santiagos de América que a mí me sirve indudablemente de base de partida, non? Pola miña banda, ademais dunha manía persoal, levo moitas décadas viaxando a América e recorrendo moitos países e vou fotografiando como tola todos os Santiagos que vou vendo en capeliñas, en catedrais, etc. Así que, como unha especie de manía persecutoria dos distintos Santiagos que me vou topando, e, por outro lado, pois un traballo preliminar xa fora incluído no tomo da gran enciclopedia galega, da gran historia de Galicia, publicada en 2007, titulada Galicia e o mundo colonial americano, donde desenvolvín unha versión preliminar deste traballo. E entón decíamos que non era novidade para ninguén que existan en América moitísimas lugares xeográficos que aluden directa ou indirectamente a Santiago. Asemade, foi harto frecuente que durante o período colonial o nome do apóstolo patrocinase a fundación de numerosas cidades, vilas, aldeas, das que hoxe, por fortuna, contamos con unha nómina extraordinaria cada vez máis completa gracias aos traballos desenvolvidos polo colega da Universidade de Vigo, Gonzalo Méndez, que ten unha base de datos amplísima, baseada en fontes primarias e secundarias, que, como dice el, aínda non está totalmente completa, porque cando un cree que os ten todos, pois faltan todavía, aparecen aínda máis Santiagos na extensidade do territorio americano. Tamén aparecen nesa base de datos de Gonzalo as versións en outras linguas, como acababa de comentar para o caso peninsular Sandra, é dicir, os Saint-Jacques, os Santo Tiago tamén, precisamente, que eu aquí non vou considerar, non? Polo que respecta ás poboacións, ademais de numerosos
accidentes xeográficos a contribución de Santiago á toponimia americana, que a súa vez deu lugar a unha variedade de xentilicios extraordinaria, tema que a mí tamén me parece de interés, prodúcese desde os primeiros momentos, desde os momentos das primeiras viaxes colombinas, non? Foi precisamente entón no mundo antillano donde apareceron os primeiros topónimos relacionados directa ou indirectamente con Santiago. E digo indirectamente porque deixo aquí fora unha fundación sobre un antigo poblado taíno na illa da Española, que foi a primeira en ser colonizada, chamada Azúa, que se lle puxo inmediatamente o apelido de Compostela, non? Azúa de Compostela. Pero voume referir aos que directamente levan o nome de Santiago. Tamén na Española, como saben, composta hoxe pola República Dominicana e Haití, foi onde xurdeu o primeiro enclave americano que levou o nome de Santiago e que mudou varias veces de lugar. Inicialmente era un forte fundado polo mismísimo Cristóbal Colón en 1495, o mismo ano o que lle puxo o nome de Santiago, o mismo ano que o almirante recorría as costas da illa de Jamaica, a que bautizaba tamén co nome inicial de Illa de Santiago, e donde anos máis tarde fundaríase a vila de Santiago de la Vega, que aínda existe na actual Jamaica. Pero, referíndonos á fundación da República Dominicana, aquela primeira fortaleza que creara Colón, situada nun outeiro á beira do río Yaque do Norte, na costa norte da illa, foi crecendo en poboación por mor do abandono da que fora a primeira vila realmente creada polos casteláns en América, a vila da Isabela. A Isabela esmoreceu, moita xente trasladouse ao Forte Santiago ao punto de que poucos anos máis tarde, en 1504, ese forte foi trasladado cara ao interior das ribeiras do río Jacagua, mantendo o seu nome de Santiago para estar nun lugar próximo aos lavaderos de oro, que era o que realmente íbase buscando pola illa da Española. 5 décadas máis tarde, despois de ser destruída por un terremoto, esta Santiago que pasara do norte ao centro foi conducida ou foi trasladada de novo ao Val do Cibao, na rexión ourífera precisamente da illa da Española, e que é o que hoxe coñecemos e visitamos, aqueles que foron á República Dominicana coñecerán como Santiago de los Caballeros. O segundo Santiago de América, que leva inicialmente tamén ese mismo nome de los Caballeros, foi instituído na rexión do Oriente cubano á altura de 1514, seguindo as instruccións que o fillo de Cristóbal Colón, gobernador na illa da Española, lle dera ao gobernador Velázquez da illa de Cuba, de quen era, digamos, que era o seu subalterno, non? Deulle esta orden de que fundara unha vila co nome de Santiago, sabedor de que o rei Fernando, a quen Diego Colón debíalle moitos favores por razóns que aquí non vamos a entrar, basicamente porque conseguira, a pesar de a ruptura dos monopolios colombinos, conseguira ser nomeado gobernador da Española, entón que fundara Velázquez en Cuba un enclave que levara o título do santo preferido do rei católico, que era precisamente Santiago, porque o rei pertencía á súa orden. É o que hoxe coñecemos como Santiago de Cuba, que foi durante
bastante tempo, durante a primeira mitade, basicamente, do século XVII, do século XVI, foi a cidade por excelencia da illa cubana, ata que, pasado xa a segunda mitade do século, a Habana toma o protagonismo capitalino desa zona. Co paso ao continente, as illas do Caribe, que foran as primeiras en ser explotadas, donde se fixeran os primeiros experimentos de explotación colonial e que serviran tamén como plataforma de salto ás áreas continentales, todo fórxase no Caribe e daí vaise en todas direccións. Tamén o nome de Santiago comeza a proliferar en todas as direccións polo conxunto continental americano, que é moito decir, non? En dirección norte, cara a México, en dirección oeste, cara a Centroamérica, en dirección sur, cara a toda a masa subcontinental que forma parte dese continente duplo ou triplo. O topónimo Santiago foi estendéndose ao compás da conquista e, ademais, non só como unha repetición sistemática de enclaves xeográficos, sino cargado de toda unha ideoloxía da que espero ter tempo para expoñer algo un pouco máis adiante. Pero sigamos polo momento con os principales, porque é imposible mencionalos todos, non? Os principais Santiagos que se foron expandendo pola xeografía americana. En México acadou unha extraordinaria profusión. Moitos destes Santiagos mexicanos son pequenísimos municipios que se atopan repartidos polos actuais estados de México. Para que teñan unha idea, só no de Oaxaca existen máis de 50 que levan este nome, acompañado, en moitos casos, doutro nome indíxena, porque era frecuente, moi frecuente, que nas fundacións de novas cidades se conservara a parte o nome orixinal daquele enclave que persistira antes. Noutros estados mexicanos, por exemplo, cabe destacar Santiago de Mantepec, Santiago de Acuciplán, Santiago de Tamandapío en Michoacán, Santiago Excluinta en Nayarit, Santiago Mituaclán en Puebla, e un larguísimo etcétera, pois que sería casi imposible de ser enumerado. Ademais, non de todos eles temos noticia histórica, non sabemos de todos eles cando foron fundados e que razóns impulsaron a súa fundación e, ademais, a darlle precisamente ese nome. Pero dos que temos noticia, dos que existen datos, que ás veces son datos aillados, incluso datos contradictorios, semella que un dos primeiros de todos eles foi precisamente Santiago Colima, fundado en 1522 e refundado 30 anos máis tarde. Pero non é o máis emblemático precisamente dos Santiagos mexicanos. O meu xuizo, o máis emblemático dos Santiagos mexicanos é xusto o que se chama Santiago de Compostela, en denominación idéntica e que, ademais, fora a primeira capital do territorio denominado Nueva Galicia. Como non podía ser de outro xeito, se había un territorio que se chamaba Nueva Galicia, o cual era moi frecuente reproducir nomenclatura da xeografía peninsular, porque Nueva Galicia non se parece nada a Galicia, quero decir, na paisaxe, etcétera, pero, bueno, tocoulle Nueva Galicia e, polo tanto, tiña que ter unha capitalidade que se chamara Santiago de Compostela. Hoxe, esa cidade chamase Compostela, a secas foi así
o nome que lle quedou despois da súa segunda refundación, porque era tamén frecuentísimo isto da primeira fundación, a segunda fundación, porque a veces non eran quen de elexir unha paraxe axeitada que tivera auga, que tivera recursos, etc. E trasladábanse, porque total, que eran as fundacións? As fundacións eran chegar un pendón, unha cruz, unhas chozas e logo pois ver se o territorio era útil e trasladarse, senón a outro lugar. Entonces, a partir de esa segunda fundación, en 1540, Santiago de Compostela abandóase, que é a actual cidade de Tepic, no estado de Nayarit, e trasládase de lugar e chamándose solamente Compostela. Foi importantísima como capital de Nueva Galicia, sede episcopal, sede de audiencia, tribunal de audiencia, que é o principal tribunal de xusticia, hasta que este foi trasladado definitivamente a Guadalajara, perdendo, polo tanto, Compostela a importancia que tivera con anterioridade. E tamén de destacar Santiago de Querétaro, unha cidade espectacular e, ademais, fundamental na historia mexicana do século XIX, que fora fundada en 1531 baixo a advocación do apóstolo por unha suposta aparición producida xusto un 25 de xullo na loita contra os indios otomís. Esta cuestión das aparicións deixo para un pouquiño máis adiante para tocala no seu conxunto, non en cada caso. Si seguimos nun percorrido cara ao sur, na área de América Central, despois da fundación primeira en 1524 de Santiago de los Caballeros de León, na actual Nicaragua, o que hoxe é a cidade de León, chegoulle o turno a un asentamento homónimo en territorio guatemalteco, que hoxe é a preciosísima e incomparable, para min, unha das cidades máis bonitas de toda América, que é a cidade de Antigua, non? A que hoxe é coñecida como Antigua, que ademais tivo tamén 3 traslados, nacera precisamente como Santiago de los Caballeros de Guatemala e fora fundada por Pedro de Alvarado sobre unha antigua poboación maya como asento da súa gobernación e, ademais, como recolle o agostiño galego Felipe de la Gándara e Ulloa, les pareció un buen sitio para fundar una ciudad y, reconociendo las obligaciones que tenían con el apóstol Santiago, aguardaron justo al día de su fiesta, un 25 de julio, para fundar la ciudad, poniéndose bajo la advocación del santo patrón. De la Gándara baseábase na crónica do seu paisano Fray Antonio de Remesal, ambos eran de Allariz, quen, a súa vez, partía, Remesal, da información recollida no libro do Cabildo de Guatemala, no libro do o primeiro libro do Cabildo de Guatemala, e recollía non só esta primeira fundación de Santiago de los Caballeros de Guatemala do ano 24, senón tamén a realizada despois no ano 27 no lugar que aínda non sería o definitivamente estable, non? Dádevos de conta de que falamos dunha zona volcánica, hoxe en día estamos ben informados do que pode acontecer con unha explosión dun volcán polas lamentables noticias de La Palma, pero, bueno, os volcáns da área ísmica
sísmica centroamericana non perdoaron en ningún caso a ningunha das poboacións que estaban fora, non? O caso é que neste trafego dos tres Santiagos, das tres veces que se fundara Santiago dos Caballeros de Guatemala, interviron explosións volcánicas, interviron visiones sobrenaturais que as huestes conquistadoras decían ter en determinado momento, non ten dúbida que para levantar a propia moral e pola forza que tiña o mito en ese momento, e desde Centroamérica, que no seu momento operaría tamén, como antes o fixeran as Antillas, como plataforma de expansión conquistadora, pois seguiuse estendendo cara ao sur a conquista e acompanada sempre do apóstol e do nome de Santiago. Non podo pararme en todos os lugares, pero, bueno, seguindo unha orde cronolóxica, máis que ás veces que xeográfica, no territorio de Ecuador, tras a fundación en 1534 de Santiago de Quito, que non hai que confundir ca actual Quito, capital do Ecuador, que realmente é San Francisco de Quito, pero que Santiago foi o seu antecedente inmediato, seguiron outras derivadas da iniciativa de Sebastián de Belalcázar, que foi un dos conquistadores que máis territorio do que foi logo denominado o Reino de Nueva Granada percorreu, non? Santiago de Guayaquil, Santiago en Ecuador tamén, Santiago de Cali no actual territorio de Colombia, no que era entonces a gobernación de Popayán, que fora fundada tamén un 25 de xullo de 1536. Os seus poboadores a día de hoxe chámanse caleños. En realidade xa non se fala apenas de Santiago de Cali, senón de Cali, a secas. En este caso o topónimo, perdón, o xentilicio deviene de ese apelido de ese Santiago colombiano, ao que seguiron outros: Santiago de Chocontá, Santiago das Atalayas, Santiago de las Armas dos Caballeros, expandidos por todos os departamentos da actual Colombia. En Chile, posiblemente o Santiago máis coñecido, non? O nome de Santiago del Nuevo Extremo foi o utilizado por Pedro de Valdivia para bautizar a súa fundación realizada en febreiro do ano 1541, na beira do río Mapocho, non? Non só porque así o prometera ao gobernador Almagro cando saliu do Cusco, que lle dixo a primeira vila que funde eina de dedicar a Santiago, senón porque foi posiblemente en Santiago no momento fundador do que hoxe a capital chilena, donde tivo lugar unha das aparicións máis estelares do apóstolo, sobre as que volveremos máis adiante, non? O xentilicio deste Santiago del Nuevo Extremo é santiaguino. Xa tiñamos santiagueros, santiagueños, por suposto santiagueses, e aquí aparece a versión de os santiaguinos, non? Hai as crónicas de Chile contemporáneas do momento ou levemente posteriores da fundación de Chile falan de que, bueno, tiña o texto inteiro, pero por abrevialo, falan de que unha vez que vencen aos indios os españois, que xusto relata ese mismo momento agora a escritora Isabel Allende no seu libro Inés del alma mía, non? Recolle precisamente esta propia crónica. Bueno, unha vez que vencen aos indios, mandan traer algúns deles que eran presos. E pregúntanlle, estou glosando a crónica, e pregúntanlle: pero como é posible que nós, que somos tan poucos, e vós que sodes tantísimos, perderades, si ibades gañando?
E os indios quedanse mirando a quenes lle fixeran semellante pregunta e relata con moito humor a crónica, con unha sonrisa así un pouco sardónica, dicen, non, pero é que nos retirámonos da batalla porque parece que os indios retiráranse casi que voluntariamente porque apareceu un home moi superior a vos, lle din aos conquistadores, aos soldados, sino moi superior a vos, montado nun cabalo blanco e nos fixo tanto dano a súa visión polo sol que irradiaba desde a espada que tiña na man que tivemos que marchar. Inmediatamente os casteláns reunironse e quen sería ese? E concluíron todos que, sin dúbida, era o señor Santiago o que aparecera no seu socorro e de aí que a cidade non se poidera chamar de outro xeito. En Chile houbo e hai outro Santiago, Santiago de Castro, por exemplo, na illa de Chiloé, desde Chile volve a repetirse o mismo esquema expansivo da conquista, márchase cara a interior remontando os Andes e caese no norte, no que é hoxe o norte da Argentina para ir cara ao Atlántico e xuntarse aí con outras expediciones que viñan polo mar no Atlántico. Entón, ábrese un mundo novo, un mundo diferente, donde sigue avanzando o nome de Santiago. Santiago del Estero, en Tucumán, Argentina. Os seus habitantes son chamados santiagueños, unha versión diferente das que falábamos hasta ahora. E incluso, cando se funda por segunda vez Buenos Aires, en 1580, este ordea unha fundación dun novo Santiago que hoxe está en Brasil, pero que pertencía entonces á zona desa fronteira que nunca se trazou do Tratado de Tordesillas que definía que territorios eran de Castilla e cales eran de Portugal, que se chama Santiago de Jerez. Saltando cara ao norte, nesta apretada viaxe pola xeografía americana, en Venezuela, despois da fundación de Santiago de los Caballeros de Mérida, que termina perdendo ese nome que é a actual Mérida de Venezuela, Diego de Losada funda a cidade de Santiago de León de Caracas, donde mezclanse tres nomes diferentes. Segundo o historiador venezolano Bártola, o nome de Santiago debíase precisamente á orde, pois como xa comentamos, non, de Caballeros de Santiago, creada por Ramiro I, pero a cual Diego de Losada, fundador, pertenecía. Pero como a súa villa, a súa lugar de orixe estaba en León, era nado en Río Negro, pois de aí que lle puxera Santiago de León, facendo unha homenaxe a súa terra natal, e de Caracas, porque eran os indios Caracas os que habitaban aquela zona. Salvador de Madariaga, nun estudio, creo que está precisamente na biografía que fai de Bolívar, que abunda sobre certas diferentes cousas referidas a Venezuela, con certa retranca di que, sin embargo, Losada, despois de toda esta explicación que acabo de dar, o que tamén houbo foi algo de homenaxe particular, non? Porque bueno, el chamábase Diego, que non deixa de ser unha versión, decíase no momento que era unha versión variante, non, de Santiago. As filólogas están atentas
a correxirme, pero que se homenaxeara a sí mesmo precisamente poñendo este nome á nova capital do que sería logo a Capitanía General de Venezuela. Non hai tempo para falar dos Santiagos de Perú, dos Santiagos de Bolivia, dos Santiagos de Paraguai, donde sí podemos mencionar que tamén lle deu o nome ás emblemáticas misións xesuíticas a unha das principais, que chamouse precisamente Misión de Santiago, como outras de outras ordes religiosas que se expanderon por América. Sempre había o nome de Santiago, aparecía recurrentemente, cando menos ata o século XVIII, donde xa prácticamente non se fundan ciudades máis alá de, o proceso fundacional foi anterior, máis alá de Montevideo, por exemplo, que sí que é unha fundación de 1725 e que tamén leva o nome de Forte de San Felipe e Santiago, pero non é Santiago Cebedeo, sino outro Santiago. Por que a expansión deste topónimo? Por que, máis alá de que en moitas ocasións lle puxeran o nome porque xusto chegaran ali o día 25 de xullo? Demasiados 25 de xullos. Ás veces, como víamos na crónica que leín brevemente antes, esperaron un día máis para que coincidira co 25 de xullo. Bueno, foi lóxico que Santiago cruzara o Atlántico, non? O papel xogado por el na reconquista peninsular que xusto tocaba a seu fin no momento da partida de Colón e que quedara acuñada tras a batalla de Clavijo, non? Tuvo unha prolongación facilísima no Novo Mundo, non? A parte da conciencia aínda que tiñan os expedicionarios e conquistadores de forxa claramente medieval, todavía como lectores de libros precisamente dos Amadises, etcétera, que todavía eran, hai un estudio interesantísimo que se chama precisamente Los libros del conquistador, que lían, que habían aquelas cabezas, non? Para actuar de determinado xeito, non? Santiago, digo, cruza como un elemento máis de representación de poder invasor, ademais, claramente apoiado pola Igrexa, participando das loitas dos conquistadores, sempre do mesmo lado, do lado precisamente dos conquistadores, coa connotación religiosa que eso ten, pero tamén como xustificación da ocupación pola vía da forza. O señor Santiago está de noso lado, é un elemento, digamos, de legitimación religiosa cara de un acto que non o é, que é un acto mero de conquista. E facía o todo e non escatimaba demais esforzo para eles. Adxudicaba victorias, sempre para o mesmo bando. Convertía a crueldade en unha especie de bendición, non? Sinalaba os lugares onde había que asentarse, sinalaba os lugares onde había que edificar templos aos fundadores ou revelaba en outras ocasións presaxios de acontecimientos que haberían de ser importantes para os españois. A súa representación típica, que é a que eu vou fotografiando sempre que viaxo a calquera destes lugares, era o Santiago Matamouros, no cabalo blanco, brandindo a espada, e cando hai un Santiago peregrino por aí, eu poñome moi contenta, non? Pero teño moitas menos representacións que das do outro Santiago, non?
a arte escultórica está repleta de representacións da etapa colonial, quero dicir, de representacións de esta imaxe de Santiago, igual que a literatura de época, as famosas crónicas, relatan sistemáticamente as súas aparicións milagreiras ou feitos sobrenaturais que imprimían solemnidade ás xestas conquistadoras que tamén hai que admitir, como xa o fixo en un excelente estudio Cárdenas Guerrero, se corresponden con unha época impregnada de maravillosismo, onde todo o que era inexplicable era traducido ao terreo do milagreiro. Evidentemente era inexplicable como un puñado de homes europeos eran capaces de vencer tamaños grupos de indígenas. Bueno, hai elementos, evidentemente, non vou a dar aquí unha lección de factores que favoreceron a conquista, pero hai elementos que permiten entendelo. Un deles era a utilización da pólvora. É dicir, por eso, identificaban os indios rapidamente a Santiago con o deus do trono. Eran o grito de Santiago ia por ellos, inmediatamente sonaba a pólvora e que eles se identificaban co trono e co respeto que tiñan as comunidades indígenas a todo o que tivera que ver cos elementos da natureza, era ás veces un elemento de dispersión que, sumado a outros que non vou aquí a detallar, pois facía que perderan ese combate. Hai miles de pasaxes que relatan, tanto por parte indígena como por parte dos cronistas, que aparecíase Santiago no momento do fragor da batalla. E Vicente Riva Palacio, historiador epítome da historiografía liberal do século XIX, en unha obra monumental que se chama México a través de los siglos, resume perfectamente as interpretacións de aqueles contemporáneos das supostas aparicións con certo humor, cando di Gomara, un dos cronistas, dice que el que se apareció era Santiago. Cortés no prefería que fuese San Pedro. Cortés siempre decía que más contemporizador, Bernal Díaz del Castillo hace la reflexión de que podían ser ambos, Santiago y San Pedro, y que quizá él, como pecador que era, al único que vio fue a Francisco de Morla subido a su caballo. É dicir, que ao final era unha interpretación que Bernal Díaz, que era, gracias a quen temos unha magnífica crónica da conquista de México, pero que era un soldado que iba cas tropas de Cortés, con ollos máis humanos, o único que vía era os conquistadores reales, mentras que os líderes das huestes adornaban a cuestión ca aparición do apóstolo. Podería seguir lendo, pero non quero abusar do tempo, na versión escrita, o mellor pode entenderse mellor, todos os textos onde aparece este tipo de aparición que repítese, Santiago, ademais, facía doblete, tan pronto estaba no Perú como na mesma data estaba en Colombia sometendo os indios teques, como estaba en México ou en calquera outro lugar. O santo e o seu nome foron perdendo importancia a medida que avanzaron os séculos coloniais e, desde logo, o perderon a partir da independencia cando se empezou a venerar en América a santos máis criollos, non máis netamente americanos. No entanto, e solamente para terminar, o nome de Santiago recuperará en América
o lugar que en Galicia nunca perdera, sobre todo a partir de a chegada da inmigración galega aos diferentes territorios americanos xa desde fin do século XVIII. Serán as confrarías religiosas primeiro e as mutualistas que se creen despois as que volverán a dar en América o nome de Santiago, pois a importancia, aínda que en outro sentido, que tivera inicialmente. Pero, indudablemente, esa xa é outra historia. Moitas gracias.